12 es un día importante para a Deputación de Pontevedra, porque ¿qué puede haber que dé más satisfacción que formar parte de la transformación de la provincia? Esta biblioteca de Nigrán va a ser uno de los grandes ejemplos de toda la provincia de Pontevedra. Primero por la extraordinaria obra arquitectónica que es. Mirar as nosas caras cando entramos por primeira vez a este novo edificio que se fixo cunha financiación importantísima, creo que 80% por parte da Diputación de Pontevedra. Mirar as súas caras, as súas expresións, bueno, pois me pon orgullosísimo, me dá a sensación de que as cousas as estamos facendo ben. E esta biblioteca está chea de os mellores valores da sociedade. O público, non? O público que é o que nos iguala, o que permite que todas as persoas podamos ter acceso a aquilo que nos pertence, que é noso. Ese espacio de convivencia, ese espacio de unión de todos os veciños, é que mellor cunha biblioteca. Vai a ser un elemento de atracción, de desenvolvemento, de moitas actividades. Vai a ser un espacio pluridisciplinar. Estos espacios permiten tamén, ¿no?, facer ese tipo de actividades que fan que o ser humano se atope ben, porque a fin de contas eso é o que queremos todas e todos, ¿no? Ser feliz. Este espacio vai a dar moita felicidade.